trayectoria de traballo continuo a prol do turismo que ten o Instituto de Desenvolvemento Ourensán, o cual permite desenvolver iniciativas tan interesantes como esta das ecoexperiencias e poñer en valor experiencias moi individuais e tamén en algúns casos colectivas que están no fondo da proxección turística de Valdeorras, porque son estas pequenas experiencias, pequenas ou grandes experiencias, as que realmente fan un destino e fan atractivo un destino. Decía Emma que agora mesmo temos postos en valor distintos recursos a través das vosas iniciativas. Falta facer un paquete, pero eu creo que vai ser doado, porque vexo que hai moito entusiasmo a hora de desenvolver turísticamente a comarca e vexo tamén que vamos polo bo camiño, no sentido de que temos comercializadores que están dispostos a apostar por os produtos que vos xenerades a través destas experiencias e tamén hai iniciativas de promoción tanto por parte da Diputación como da Xunta de Galicia. Eu creo que é un momento moi importante e non diría histórico, porque é unha palabra moi grandilocuente, pero desde logo un momento moi importante para a proxección turística de Valdeorras. Desde a Xunta de Galicia non creo que houvese un momento no que se investise tanto en tan pouco tempo. Agora